Maxia, contacontos, música, teatro ou ciencia son algunhas propostas do programa do Nadal na provincia. Unha carteleira pensada para o público máis agradecido. Nós colaboramos dende a Deputación de Lugo cos concellos para ofrecer un lecer alternativo á vez que creativo. Así os rapaces poden pasalo ben, disfrutar das vacacións de Nadal e tamén aprender, facilitándolles ao mesmo tempo a convivencia dentro das súas familias. 100 actividades lúdico-culturais de balde que a Deputación leva a 63 concellos da provincia. A máis demandada, o planetario é unha das actividades máis repetidas porque se trata dunha proposta orixinal, a vez que educativa, para difundir e divulgar a ciencia. Comezan o día 21 de decembro e rematan o 6 de xaneiro de 2019. Este ano, dous novidades que achegaron colectivos da provincia. A primeira delas vaise a celebrar o día 28 en Rábade, onde vai actuar a Orquesta de Malabares coa banda Sons e Soños. Este é un espectáculo no que 6 malabaristas e esta banda unen dous mundos, o mundo da música e o mundo do circo. E o 30 de decembro, en Antas de Ulla, a banda de música van a ofrecer un espectáculo basado nunha comedia musical. O título que leva é A gata con zocas e van a facer coa compañía A Cova das Letras. Un ano máis, a Deputación tamén celebra un Nadal activo nos seus museos. 23 obradoiros con 320 prazas de balde. O mercado de Nadal, que se abre o venres día 21, conta con programación propia. Todas elas alternativas para entreterse e aprender nestas vacacións escolares.